O vindeiro 8 de maio en Pontevedra, os escaparates de 18 comercios locais converteránse en escenarios. Os establecementos cederán estes espazos para acoller actuacións de todo tipo e para todos os públicos. Aunamos sectores moi golpeados coa pandemia. Non solamente imos estar co comercio, apoiando o comercio e facendo que se dinamice. Van a convertirse en auténticos escenarios dun circuito artístico e cultural que van a participar sectores golpeados como son os músicos, os cantantes, os monologuistas e incluso os clowns, non? Todo ese sector de artistas parado durante case un ano, non? O proxecto chamase Escapararte. En el participan locais de distintos sectores e zonas de Pontevedra. Cantantes, monologuistas, bailarinas ou clowns encherán as rúas con todo o seu talento. Xa que non se pode estar non escenarios na rúa, pois pasalo ao escaparate, pois é unha iniciativa moi boa e novedosa, creemos, e que vai a resultar moi ben. Dende o comercio local agradecen ao Concello esta iniciativa para dinamizar as rúas, sempre cumprindo con todas as normas COVID. Con miñas compañeiras do sector, pois eso que dicía yo, ya moi afectado, e que todavía temos moito que traballar e que recorrer. Pois agradecida deste proxecto do Concello, da xente que creo que é xente moi importante, xente con unhas cualidades de iniciativa moi boas. As actuacións desenvolveránse durante todo o día 8 de maio. Comezarán ás 10 da mañá e rematarán ás 8 da tarde, movéndose entre os diferentes establecementos que participan nesta primeira edición de Escapararte.